Hola, bons días. Eu chamome Gloria Rodríguez Gil e, bueno, me pediron, eu non iba a falar, pero me pediron que explicara un poquinho de que vai a ir a peza. E o único que me apetece contarvos é unha nova que escoitei no telexornal o pasado 14 de marzo, que iba referido a Mina Filal, unha rapaza que ese día suicidouse con 16 anos, marroquí, e no día anterior el acudiu á casa do seu pai para pedirlle por favor que a protexera do seu marido que a estaba violando e maltratando, e o pai lle dixo que non a podía acoller porque xa non pertencía a aquela casa, e que claro que se a acollía podía haber unha trifulca entre as dúas familias, e iso é tan solo o que vos quería contar. En cada rincón do mundo hai ao menos unha víctima. Calcara de nós pode ser unha delas. Hai víctimas directas e indirectas. As hai que reciben golpes e as hai que fican impasibles. Víctimas da súa inconsciencia.
colar de grosellas desenciado aquí y allá, salpicando